una vaca lechera, no es una vaca cualquiera. De la leche merengada, ay que vaca tan salada, dolor, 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 dolor. Un cencerro le he comprado y a mi vaca le ha gustado. Se pasea por el prado, mata moscas con el rabo, dolor, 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 dolor. moitas gracias por vir a esta festa vosa, unha festa que se fai para divertir aos veciños doleiros, pensando sempre nos maiores, pero en todos os públicos, especialmente nos maiores, porque é unha festa que se creou hai 30 anos para eles, pero onde está participando cada ano máis
xuventude e máis persoas xóvenes, non? Nenos, adultos. Hoxe, como vistes, é unha parodia basada no que acontece contra o Concello de Oleiros. O señor presidente da Diputación, o Manquei xa está o home non daba máis, pois non fai máis que roubar os cartos do Ayuntamiento. E daquela hoxe quixen poñer en evidencia a vaca sagrada. Na India as vacas son intocables, as diputacións en España tamén. Son nidos de corrupción, son nidos de reparto de dinero, son nidos de reparto de dinero para os amigos, ¿no? E por tanto nos seguiremos nesa lucha para que nos den o que nos agradecerle a Ordóñez, que sempre que fai os decorados, pois é como se fora o pleno da Diputación, e a vaca, o seu teto, e se vos fijastes, cada representante del partido político, porque todos estaban de acordo que ve, o PSOE e o BNG no reparto dos cartos para deixarnos os independientes sin eles. Por tanto, a representación PP, PSOE, BNG, que todos foron partícipes no ladronicio ao Concello de Oleiros. Esa é a razón principal. Gracias pola vosa colaboración, gracias a Dieguito, que o fixo moi ben, non quiso torearme, pero non me pode torear. Ao final, meterei a última jornada, con toda a seguridade tamén na Diputación, porque non hubo un fallo non judicial, non admitiron a suspensión do acordo, pero si o reito. E se hai justicia, ganaremos, como ganamos sempre. Xa son moitos anos ganándoles a todos os falcatruáns e a todos aqueles que atentan contra o noso Concello. Nada máis que liberdades. Moitas gracias a todos que nos colaboraron, a xente de Protección Civil, a xente de Servicios Sociales, o de Servicios do Concello de Oleiros e moitas outras persoas que sempre non vou olvidar. Hai unha que non vai subir, que recientemente lle faleceu o seu marido, pero que foi a costureira sempre do grupo, que está aí abaixo, non? E, por tanto, a quero moito, nunca cobrou un patacón, e, por tanto, hasta vino un aplauso para Elena, que me dice, unha maravillosa organización do Concello de Oleiros. E nada máis, que vos libertades, pasalo ben, e non perder o ánimo, e non perder a alegría, que desta non van a acabar con nós. Hasta sempre.